Estes últimos días quería realmente participar na vida cotiá dos galegos, por iso fixen algunhas viaxes por Galicia, fun a povos pequenos con amigos galegos e así puiden coñecer o que os galegos fan e como falan. A min persoalmente encántame a geada e cando escoito a geada sempre teño unha sensación xenial que o galego realmente é usado pola xente e tamén gústame aprender palabras novas do pobo. Por exemplo, agora aprendí a palabra parrulo, que significa pato, que non sabía. Sí, e tamén participei nunha verbena o vendres, que tamén foi unha experiencia moi chula. Así puiden saír con galegos a unha festa moi do pobo. E agora que veñen as festas do Apóstolo tamén temos moitas oportunidades para participar nesta vida cultural que aquí hai e pois estou moi contento de poder participar nestas cousas e vivir estas experiencias inesquecibles.